¿O qué? Sí, o... No, de pie mejor. No, mellor de pé, dile para qué. Sí. Poñedos ao meu lado. Ti pónteme aquí. Bueno, bo día a todos e a todas. Acompáñanme Susana Guiar, emprendedora da produción de lácteos na empresa Calecoi. A verdade é que é unha extraordinaria empresa porque fai algo que hoxe está no centro do que se demanda de a actividade empresarial, que é cubrir todo o ciclo de produción e ademais facelo cun compromiso co territorio, co desenvolvemento no eido rural e dende a sostibilidade. Por certo, que os produtos son extraordinarios, son dunha altísima calidade, dou fe delo. Por outra parte, tamén a Natalia Peixoto, xerente viveirista en Figueiró, Tomiño, traballadora dende fai máis de 20 anos no cultivo de plantas en aventa ao por maior e por menor. Esta é unha extraordinaria muller que é reflexo das extraordinarias mulleres que traballan nun sector productivo onde o Baixo Miño é realmente o centro de toda a actividade, non en Galicia dende logo, pero tamén a nivel do Estado en produción de planta, no viveirismo. Unha aplastante porcentaxe de persoas que traballan neste sector son mulleres e a verdade é que son esas mulleres que a min me emocionan, non? Porque xeneran moita actividade económica, moito emprego, pero ademais son mulleres fortes, non? Son mulleres que representan o mellor das mulleres de Galicia. E tamén Mónica Brei Baltar, produtora de maza de sidra ecolóxica. Ela aposta pola mecanización do traballo agrario, tanto para as labores de mantemento ao longo do ano, como para as de recollida do froito, para incrementar a efectividade, mellorar a calidade dos cultivos e os cuidados dos árbores. Mónica Brei Baltar tamén é outra muller que representa ese emprendemento femenino que sempre foi unha característica de Galicia. En Galicia as mulleres sempre xogaron un papel fundamental no sector primario, sempre, ao longo de toda a historia. Eu son neta dunha avoa que traballaba o campo, non? E subsistía ela e toda a súa familia do seu traballo. Quedou viúva cando a súa filla máis pequena tiña 2 anos e levou adiante unha familia, toda a actividade agrícola. Son moi consciente dese traballo extraordinario, dese legado. E estas 3 mulleres que me acompañan son un reflexo de que seguimos sendo as mulleres a alma do sector primario, tanto da pesca como do mundo rural, do mundo agrario. Así que para min é unha enorme honra, non? Poder compartir esta rolda de prensa con elas. Que facemos hoxe aquí? Pois presentar o noso proxecto. Elas son a forza do Nadal. Normalmente, sempre, non? Consumimos produtos propios, non? Que ademais son dunha alta calidade, porque as nosas produtoras e produtores pois traballan un produto que é recoñecido a nivel mundial pola súa calidade e pola súa sostibilidade, non? Pero mercamos os produtos sin pensar quen está detrás do que chega ás nosas mesas. E nós, dende a Deputación de Pontevedra, queremos poñerlle rostro a aquilo que nos identifica e, dende logo, todo o que ten que ver con nosos produtos, coa gastronomía, todo o que ten que ver tamén co embelecemento do noso fogar, do noso espacio onde vivimos, do espacio público, ten persoas que o fan posible. E maioritariamente son mulleres. E por eso nos pusemos en marcha este proxecto. Elas son a forza do Nadal. Pero ademais de eso tamén queremos poñer en valor o produto de proximidade. O produto que se produce aquí, que se produce na provincia de Pontevedra, porque non hai nada de maior calidade. Mercar ese produto é mercar calidade, é desfrutar do mellor, pero tamén é apoiar ao sector primario,
ao sector do mar e ao sector do campo. E, polo tanto, esta campaña é unha campaña que fala de nós, fala do que somos e do ben que facemos as cousas. É liderado por mulleres, que lle dá un enorme valor engadido, non? Nesta ocasión, a nosa campaña vai a estar protagonizada por 9 mulleres profesionais autónomas ou empresarias de distintos sectores da provincia. Mulleres da pesca, do marisqueo, da agricultura, do sector da flor, empresarias do sector lácteo, da cunicultura, vendedoras do mercado de abastos, panadeiras ou produtoras do sector lácteo e a sidra ecolóxica. Por certo, non hai sidra mellor en o mundo que a sidra que se fai na provincia de Pontevedra, moi particularmente na Estrada. De feito, a nosa mazá a compran noutras comunidades que parece que son as comunidades da sidra, pero realmente aquí está a maior calidade, e a sidra ecolóxica que elaboramos é extraordinaria. Así que, por favor, merquen sidra neste Nadal, merquen plantas e flores, merquen produtos lácteos, que ademais son boísimos para a saúde, merquen peixe, merquen marisco, merquen todos estes produtos que nos fan tan felices, porque comer ben e de calidade non hai nada que produza máis satisfacción, non? As mulleres xogan un papel fundamental como parte da economía en todos estos sectores. Así que imos a poñer en marcha a campaña. É unha campaña que vamos a divulgar nas redes sociales e nos medios de comunicación, tanto online como offline. Temos elaborado un vídeo con todas as protagonistas que imos a ver unha vez que rematen as nosas intervencións. Tamén vídeos e cartéis individuais con cada unha destas 9 extraordinarias, fantásticas e potentes mulleres, e cuñas de radio e reportaxes en xornais. Nos vídeos estas mulleres falan de compaixón do seu traballo, pero tamén do seu territorio, tamén de nosa terra. Son mulleres comprometidas co crecemento da provincia de Pontevedra. Eu creo que todas as pontevedresas e pontevedreses temos que darlle as grazas e recoñecelas. Dende logo, na Deputación de Pontevedra o queremos facer. Así que vou a darlles a palabra a elas, a estas 3 mulleres que representan as 9 que forman parte da campaña. Non poden estar aquí todas porque é que traballan. Estas 3 mulleres fixeron un enorme esforzo por estar aquí. Eu quero agradecer moitísimo ás 9. Non deixen de escoitalas, porque un non solamente sinte orgullo de cada unha delas, sinte orgullo de ser de Pontevedra, sinte orgullo de ser galega. Eu me sinto orgullosa cando as escoito, e me sinto moi orgullosa do traballo e do crecemento que promoven na nosa provincia. Así que moitas grazas ás 3. Acompáñame tamén a delegada de Área de Igualdade, que é a persoa que dende o ámbito político dirixe esta campaña, a equipa de igualdade que tanta paixón lle pon a todo, porque as mulleres estamos sobradas de paixón, non nos queda outra tamén. É certo, pobre de nós se non a tiveramos, pero vos quero dar as gracias, porque a campaña é preciosa. Era fácil con elas, pero houbo moito traballo para poder tela preparada. Así que moitas gracias, Vicky, moitas grazas ás mulleres que traballan na área de igualdade, tamén en comunicación, que eu creo que cada día me queren menos, porque as facemos traballar moitísimo, pero a verdade é que sempre respostan, non? E sempre respostan ben, facendo grandes campañas que a verdade é que chaman a atención e que son un orgullo, porque son feitas polo funcionariado, non? E que traballan horas e horas. Así que moitísimas gracias a esta potente rede de mulleres que traballan para que todas teñamos visibilidade e todas ocupemos o espacio que nos corresponde, a metade de todas. Así que gracias, e lles dou a palabra. Non sei cal vai a ser a primeira, pois ala, ti mesmo, veña. Tocoume.
Bueno, eu realmente non teño moito máis que decir con esta maravillosa presentación que nos acabas de facer a calquera de nós. Simplemente dar as gracias á Deputación de Pontevedra unha vez máis por confiar en nós, por facer estas pequenas campañas que non só fan hincapé no sector primario, que é un dos sectores principales que temos en Galicia, senón que nos axudan a reivindicar un pouquiño o papel das mulleres, que hasta agora parece que estaba un pouco en un segundo lugar. Entón, nada, gracias, esperamos participar en moitos máis. Gracias. Veña, sí. Pois eu un pouco seguindo o que secundando o que dixo a miña compañeira, grazas por visibilizar o noso papel no mundo, no traballo, no mundo empresarial, por pornos un pouco no noso lugar. Pois nada, un pouco máis do mesmo, pois dar as gracias por participar nesta campaña, e nada, o que tentamos é poñer un pouco en valor o traballo que facemos todos os días, e animar a que evidentemente se consuma o produto, que como dixo ela, pois é un produto maravilloso, e moitas veces non poñemos todo en valor que deberíamos. Entonces, considerar que o que nos producimos aquí ten moita calidade, tanto dentro como fora de aquí de Galicia. Entonces hai que poñelo en valor e traballar por eso. Moitas gracias. E agora Levo traballando xa co peixe sola 6 anos. As dificultades do traballo é o mellor que un traballo bastante atado. Temos lonxas pola mañá, lonxas pola tarde, é un traballo con frío, humidade. No traballo de redeira é bastante complicado porque tens que aprender. Traballamos ao aire libre moito. En época de campaña tens que traballar todos os días, é un pouco dura. Penso que aínda non está moi valorado tanto a agricultura como o resto de traballos que nos dá de comer. Pode haber un barco maravilloso, un patrón estupendo, pero como non hai unha redeira, penso que valdría de pouco. No sector lácteo, a muller sempre estuvo no segundo plano, pero creo que cada día se empeza a ver máis o seu papel. Que son madre separada, teño unha filla. A muller parece que somos a máis delicada. O traballo duro levámonos nos, as mulleres, realmente. A maioría de postos de dirección en moitos viveiros están cobertos por mulleres. Queda que as mulleres animen máis a formar parte desas directivas, deses órganos do goberno das cofradías. Anduvemos un pasiño, pero creo que ainda queda unha boa andaina. Somos las mujeres las que tenemos que darnos cuenta de lo que valemos, de lo que queremos y de lo que merecemos. O mellor do traballo, sin duda, é poder estar debaixo dos árboles e poder estar en naturaleza. Para min este traballo xérame moitísima satisfacción. A min encanta o meu traballo, eu non cambio o meu traballo. Gústame, a min gústame o campo. Bueno, este é un vídeo reducido porque nós somos moi innovadoras, sabemos moi ben como funcionan as redes, nada debe durar máis de 2 minutos, pero logo hai un vídeo da unha das mulleres pois falando do seu traballo, do sector no que traballan e da súa posición de mulleres en pé, empoderadas e aportando tanto a nosa economía. Así que moitas gracias ás tres, moitas gracias ás 9, de verdad, creede que sodes un orgullo para toda a provincia. Así que nada, moitas gracias. Vale.